O mundo do conto, María. Canos que ti sempre recomendas algún, que a min pareceme estupendo e gústame moito. Pero desta vez... Neste caso, claro, é algo moi específico, porque son os clásicos. Miguel Vázquez Freire, que bueno, é escritor, é profesor, é ensaísta, ten un moitísimo coñecemento alrededor de, pois de didáctica da educación, por exemplo, pois el durante varios anos na revista Galega de Educación foi sacando artigos alrededor dos clásicos da literatura infantil que se publicaban en galego. E entón agora o que fixo foi xuntar todos eses artigos e poñelos en formato de libro. Uh-huh. Entón, bueno, titulas así, Da Carapuchiña ao Señor Lamote, clásicos da literatura para a infancia e a mocidade en lingua galega. El, o que fai é un percorrido polas traducións que hai ou houbo, porque si é certo que moitas das que aparecen aquí, date conta que estes artigos empezaron no 2006, moitas das edicións que aquí aparecen están xa esgotadas. Uh-huh. Pero bueno, fai un examen exhaustivo de esta é unha boa edición, esta non, está ben traducido, non está ben traducido. Claro, porque non son orixinais a favor de, en claro, galego, senón que poden ser de un autor sueco. Un autor sueco, Alan Poe, Jules Verne, de clásicos de Wilde, Mark Twain, uh-huh. Sí, é que todo, Ulises, Hoffman, Abel e a Besta, Jonathan Swift, a verdade é que fai un percorrido por eses clásicos, non, que moitas veces, por exemplo, Dickens, os contos de Dickens, non ningún deles, a pesar de que agora sobre todo o que son os contos de Nadal ou algunhas outras obras que ten escritas, si van dirixidas directamente a ese público xuvenil, no seu momento foron escritas para adultos, non eran escritas. Pero bueno, é o mesmo que pasaba cos contos clásicos. Ahora, Carapuchiño, non é que son contiños pequenos que lles lemos aos máis pequenos, cando realmente as edicións íntegras son moito máis longas e teñen moitos factores que ao mellor pois non cadrarían moito para ler os pequenos, verdad? E menos xa nos tempos que... Por eso. Neste siglo XXI que van cambiando incluso as orientacións e moitas cousas. Pois Vázquez Freire fai un análise de moitos desos que non foron escritos para, non, para ese público xuvenil, por exemplo. Pero, sobre todo, o que fai é falar desas edicións que houbo... Que houbo que hai, en moitos casos, non? Que algunhas aínda están e outras... ao millor é bon para que se volvan a editar. Tamén hai casos dos que sí. Verdad, porque a veces... A mí resultou, quizá mellor para o meu traballo, tamén me resultou moi interesante porque incluso a mellor pues, había edicións que eu non coñecía ou que digo, pues, que non coñecía porque xa desapareceron ou, bueno... Pareceme interesante porque non é simplemente que fale de esta traducción está ben, esta traducción está mal, sino da propia obra en sí. Pois sí, esta obra é interesante, tal, ou as adaptacións son interesantes ou non. Está ben traducida, merece a pena, a edición é bonita, está ben ilustrada, ou un pouco de todo. Pois xa saben, se queremos saber dos clásicos, os clásicos infantis e juvenis. Sí, é que infantil é máis juvenil. Máis juvenil, sí. Pois da Carapuchiña... Da Carapuchiña ao Señor Lamote. Da Carapuchiña ao Señor Lamote. Miguel Vázquez Miguel Vázquez Freire. Todo, casi todos. Bueno, todos non, el fai a súa selección. Pero unha boa selección.